Escoitadesme? Sí. Moi boa tarde a todas e a todos. Imos comenzar porque xa vamos con un pouquiño de retraso, verdad? Benvidas e benvidos. É un auténtico placer estar hoxe aquí na Guardia co segundo ciclo de Mulleres de Palabras. Moitísimas gracias a Lara, Andrea e Guada por aceptar a nosa invitación para participar neste encontro tan especial que comenzamos a primeira vez cando foi o Día da Poesía. Boa tarde, alcalde, compañeiro. Na nosa sede de Vigo. Con este programa que englobamos dentro das actividades do Ateneo Provincial pola Igualdade, o noso obxectivo é reivindicar a palabra das escritoras do pasado e facelo escoitando as escritoras actuais e do futuro, como hoxe, que teñen moito que decir. Diriximos así as nosas miradas ás escritoras e ás palabras a través das que contan o mundo con perspectiva de xénero, porque é unha obriga poñer en valor as mulleres escritoras, pero tamén doutros ámbitos profesionais, para construir referentes onde se poidan mirar as nosas nenas e mozas. Así que, como decía, é un placer estar hoxe aquí na Guardia con este programa, a través do cal, ao longo de 6 meses, estaremos por toda a provincia. E centraremos a nosa mirada na poesía, na narrativa e no bordado de palabras. Un programa co que seguimos traballando na procura da igualdade real e efectiva, visibilizando referentes e fomentando coñecementos científicos, técnicos e artísticos para reducir as fendas de xénero. Casi vos deixo con elas, porque estamos todos deseando escoitarvos. De novo, moitísimas gracias a Lara do Pazo, a Andrea Fernández e Guauda Guerra. Moitas gracias, podedes subir e inaugurar este segundo encontro. Moitas gracias. A morte. Quero dicir, para min, a morte era algo descoñecido e non sabía dos seus lugares comuns, dos sentimentos, das emocións primitivas que se sentían ao morrer alguén próximo e querido. Despois viñeron outras mortes, e cada unha foi distinta, todas tristes, pero a da tía Úrsula foi a primeira. Cando soubemos da morte da miña tía, cruzaronme pola cabeza pensamentos moi dispares, 1000 recordos dela que recoñecía ou non, pero que a miña memoria gardara e emerxían de súpeto todos á vez. Era moi nova para morrer e estaba moi lonxe. Seguramente iso foi o primeiro que pensaron os meus avós e mailo meu pai os enterar. De certo que aínda non lle tocaba, alo menos por idade, e nada nos dera pistas de que podía pasar. A miña tía tiña 50 anos cando morreu e levaba a metade deles vivindo fora, a meirande parte nunha cidade pequena na fronteira entre Estados Unidos e Canadá. Viña case cada verán de visita, pero a súa ausencia era a nosa familia máis cotiá que a súa presencia. Todo sucedeu moi rápido. Un día chamoume Chuck para dicirme que Úrsula estaba no hospital e o día seguinte xa estaba morta. A miña avoa pesáballe que a última conversa coa súa filla fora sobre o tempo e a cantidade de auga que levaban os ríos. Chuck chamarame a min porque era o único da familia que realmente falaba inglés. Estaba moi nervioso e daquela decateime de algo moi obvio. En situacións complicadas, ás veces, un só é quen de falar na súa lingua materna. Eu mirara moitas veces como Chuck cambiaba sen problema do inglés ao francés ou o español ou o portugués e o seu nivel en todas as linguas era envexable. Pero o día que me chamou para contarme que a miña tía estaba no hospital e que a cousa parecía grave, ese día só foi quen de falarme en inglés. Aquí hai laxes, rocas gigantes medio enterradas en las calles del pueblo. Sobresalen lo justo para darles un nombre. A laxe do pan, las casas baratas, las casas de los marineros, las casas hechas de arena de playa y palitos y trozos de conchas masticados por las gaviotas que no jaibotas. Aquí vuelan distinto. Arena peneirada sobre el suelo de hormigón pobre. Después el truque. Un dedo que traza una línea que separa el tiempo real del tiempo soñado. Aquel en el que el pelo de las muñecas estaba hecho con algas, con limo, con espaguetis, con nori. Y el cuerpo era una piedra con alguna forma no muy grande ni muy pequeña y tampoco muy gorda. Cavar os regos, ir por grillos, sus cantos incrustados en las noches de verano,
La puerta abierta. Aquí nos echa la llave. El pozo sin tapa donde nos mirábamos las caras deformadas. Fallado, galpón, alpendre, albollo. Ristras, chuchameles. Lolita tiene cacharretas con agua para los gatos de la calle. Cuando no vende pescado, vende roscas de kilo y de 3, y canta como su abuela, que ataba redes. Cantaba redes y se reía, y hablaba con la garganta más que con la boca, porque aquí se habla con J de jato y S de azúcar. Talanguera, Ferreriño, Xatalla, Trintrol. Vento do Faro, Vento Corazón. Vento Corazón sabe manejar lanchas, planeadoras, chalanas, pero ahora es portero en alguna casa de alguien rico en el continente. Lorito Lorche, Lorchiño, Pichón, estás feita unha moza como unha estrela, una chica como tú, viviendo sola. El hombre y la mujer están hechos para estar juntos. Me preguntan si no estoy casada cuando voy a comprar fruta y queso del país. Punta Caballo. Ese señor que pita no es de aquí, se le ve porque trae la prisa, y eso son costumbres de los de afuera, porque aquí vivimos a modo, aunque llueva, aunque te enchoupes. En la Villeira hay una barca. En la Villeira una barca que dejaron morir encima de un con. A veces le llevan flores. Debería aprovechar estos 45 minutos de tiempo extra para adelantar trabajo, pero como es un rato con el que ya no contaba, me relajo. Posponer deliberadamente tareas importantes, pendientes, a pesar de tener la oportunidad de llevarlas a cabo, es la definición de procrastinar, pero podría ser perfectamente la de mi vida. Así que me tumbo en el sofá y entro en Instagram. Total, me dedico a las redes sociales. Podría decirse incluso que estoy trabajando. Tardo aproximadamente 30 segundos en sentir agobio, pereza, pena y vergüenza. Todo al mismo tiempo. Es que si lo pienso un poco, me entran hasta ganas de llorar. Me sucede de vez en cuando. Supongo que cuando pongo atención o cuando tengo las defensas bajas. Me abruma esta red social. Esta y todas. Pero esta especialmente porque es la que más consumo. En Instagram todo el mundo habla de sí mismo. Yo hago, yo recomiendo, a mí me pasó, yo voy a... Es el festival del ego. Nadie habla de los demás. Peor, cuando alguien habla de los demás, no es más que para señalarlos y ponerse por encima. Qué mal todos, qué bien yo. Me agota. Un gran escaparate lleno de luces en el que se penalizan las sombras. Cada vez lo soporto menos. Todo el mundo hace cosas, todo el mundo sabe más, todo el mundo conoce mejor que tú lo que tienes que hacer. Todo el mundo es instagramer. Cada vez que entro en una cuenta tiene decenas de miles de seguidores, publicaciones con marcas, eventos... Yo no sé quién es esa persona, ni me suena, pero hasta ha escrito un libro. Bueno, hoy todo el mundo ha escrito un libro. Todo el mundo tiene un podcast, todo el mundo tiene una newsletter, todo el mundo hace canciones, todo el mundo es experto en algo. O mejor, todo el mundo sabe de todo. Todo el mundo tiene una marca o lidera un gran proyecto. Todos, sin excepción. Todos y todas haciendo cosas y cosas y cosas a la vez. Contenido, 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 contenido. No me llega la vida para el contenido pendiente de revisar de esta semana. Y estamos solo a miércoles. Un aplauso, por favor. Guadaguerra, Andrea Fernández Plata y Lara do Pazo. Grazas á deputada de Igualdade, Sandra Bastos, pola benvida e que gustanos que as mulleres de palabras se presenten usando as súas palabras, as palabras que elas escriben, e estes textos forman parte das últimas obras que elas publicaron, pero algunhas a primeira que publicaron, Jarroa, de Andrea Fernández Plata, Os contos gringos, de Lara do Pazo, e Las cosas que nos pasan, de Guadaguerra. E o primeiro texto que escolleu Lara para a primeira lectura é o Comezo de Os diques, non? Un dos contos gringos, o seu último libro, fala da morte, como a morte que trae de volta a illa natal a voz narradora de Jarroa, o libro de Andrea, que cruza ponte camiño de enterrar a prima Nelita, e a muller que volve á illa para un enterro faino despois de buscarse a vida lonxe de ali, a illa e a illa da Arousa, porque a ela prometeranlle outra vida, non? Que é unha cuestión que comenta. E xusto isto é o que lle acontece ao grupo de amigas que protagonizan Las cosas que nos pasan, de Guadaguerra, que forman parte dunha xeración de trintañeras as que tamén lles prometeran outra vida, unha vida que agora se encheu, non sei se de frustracións, pero cando menos de moito cuestionamento e dúbida, de todo iso falamos agora con todas vós. Pero o primeiro que quero saber é se, como estades convidadas porque representades baixo o noso punto de vista as persoas que concebimos este ciclo de Mulleres de Palabras, a voz dunha nova xeración de mulleres escritoras e de palabras desta provincia, quero preguntarvos algo tan sinxelo pero complexo como saber se xa tedes a conciencia de ser escritora e de que teño unha voz.
Lara. A mí costoume chegar a iso. Sí. Eu durante moitos anos era como a palabra escritora quedame grandísima, eu empecé escribindo poesía, era como, poeta, como vou a ser eu poeta, cando o referente era o que lía nos libros de texto. Entón a min costoume moito apropiarme desa palabra e facela miña. E despois decateime de que hai xente, e que hai tamén unha cuestión de xénero, pero que hai xente, e sobre todo homes, que se apropian moi rápido da palabra sin ningún pudor e sin ningún problema, mentres que nós temos sempre como, bueno, non sei se estaredes de acordo vos, pero esa idea de que somos impostoras, non? E unha vez me apropiei dela xa non a solto. Sí. É como que tamén é algo que che dá idade, non? De decir, mira, eu estou aquí, esta é a miña obra, son escritora porque escribo, que veñan quen queira cuestionar. Lara do Pazo, Marín, 1985, para que entendades a idade. A ver, Andrea Fernández, a Illa de Arousa, 1985 tamén. Ti tes conciencia de escritora? Eu son da illa, pero de cando todavía non inauguraron a ponte. Claro, non había ponte aínda. Foi en setembro, eu nací en xuño, o sea, que crucei en barco cando nací. Bueno, eu, claro, aparte, veño dunha familia que é mariñeiras e mariscadoras, entón, isto o dixen a primeira vez que falamos, que me parece moi relevante. Eu son a primeira persoa en facer unha carreira na miña familia, que non significa nada, pero tamén significa moito, dicir, non teño uns predecesores, non teño un apelido, non teño un nome de... Entón, claro, cando te enfrentas, non, hai unha cousa das palabras, que todos temos a posesión da palabra, pero non agarramos, non? E de repente hai unha cousa como dunha élite un pouco extraña no mundo literario que faiche ir con medo, non? Pero cada vez como máis segura de agarrar as palabras e sobre todo porque levamos toda a vida escoitando historias, o sea, para mí as escritoras tamén son as miñas aboas, as nosas nais que nos contaban contos, non? As cantareiras, o sea, a literatura está moito máis que nos libros, entón, pois sí. Escritora. Costa, pero sí. Escritora. Iguada, Vigo, 1991. Sí, pero eu estando absolutamente de acordo con o que acaba de decir Andrea, estou disociada neste momento aínda. A miña primeira novela publicou fai xa 2 meses, pero outro día, fai unhas semanas, ia facer unha entrevista na radio e ao chegar, dende a recepción chamaron o presentador do programa e dixeronlle, xa está aquí a escritora. Eu virei así de lado. E foi como supergráfico de decir, céntrate, sabes? Sí. Tremendo. Entón estou como un pouco disociada de ver o libro por aí, de que o teñas na man, un pouco impresionada de estar aquí, un pouco sobrepasada ainda con todo, intentando disfrutalo. Porque teño medo de que iso non me permita de todo disfrutalo, pero tratando de facelo. Bueno, con independencia de que teñades máis ou menos conciencia de ser escritora e de ter unha voz, eu entendo que é complexo, como ti decías, ter a conciencia propia por moitas cuestións e contextos que serían para outro debate, pero desde logo que os sodes, non? Tedes escritas estas historias maravillosas e no caso de Lara, outras das que xa hai unha bagaxe, non? E unha forma de coñecer a túa voz, sen dúbida. Pero tamén quero saber se pasa algo para quen leva a palabra dentro pasados os 30, porque a pesar de que tedes idades diferentes, do 91 e do 85 ambas, creo que, se non me equivoco, todas pasabades dos 30 cando vos sentastes realmente a escribir a vosa historia. No caso de Lara tamén, porque xa era na segunda década do 2000, cando comezaches a publicar. E tendo en conta o que conta Guada en Las cosas que nos pasan, que todas as túas protagonistas están aí, non? Nos 30 anos, e que sí que sobrepasados se desatan certas urxencias, non? Estes cuestionamentos alrededor de, bueno, se non a formei, tocar a formar unha familia, ter un lugar no que vivir, alguén con que compartir a vida, non? Todos eses temas están aí pasados os 30. Pasa algo en quen leva a palabra dentro a partir dos 30? Porque coincide no voso caso. Creo que nunca é tarde para empezar a escribir. Nunca, pero pasou algo aí. A ver, no meu caso pasou algo e foi que eu collín as rendas do que escribía, porque eu xa escribía de antes, e de feito, eu a primeira vez que escribín un libro, gañei un premio, tiña 20 poucos anos, e abrumoume tanto ese primeiro libro que dixen, isto non é pa min, eu quero facer outras cousas, seguín escribindo, pero durante 7 ou 8 anos eu non fixen nada literario, non? Fixen un parón. E foi cando cumplín os 30 no 2015, cando dixen, veña, vamos a perder o medo e vamos pa diante. E ese ano xusto publiquei 2 cousas. O sea, porque claro, tiña un caixón que, vamos, estaba cheo. E creo que foi ese tema de apropiarse e de decir, bueno, pois vamos a enfrentarnos a isto, que é parte da miña vida, solo que o teño pois dentro da casa, non? Vamos a ver se se pode facer algo para fora. Claro. No caso de Andrea, creo que ten moito que ver algo que nos gusta reivindicar neste ciclo, que é ler a palabra de outras mulleres, non? Descubriches mulleres como lectora a partir dun determinado momento que tal vez activaron algo en ti. Totalmente. De feito, que eu levo toda a vida, por así decirlo, debuxando, non? Son ilustradora, pero creo que o debuxo é unha forma de escribir tamén, unha forma de escrita. Son amante da miña illa, defensora da miña illa, e traballo a nivel gráfico
todo relacionado con historias da illa, pero de repente, fai uns anos, descubrín libros que me empezaron como a remover algo e tiven a necesidade de poñelo en palabras, as cousas que eu ia creando e pensando. Foi así como moi... E quero creer que as persoas, e a literatura, sobre todo, non ten data de caducidade, que non somos como un yogur consumir preferentemente, entón, eso dos anos... Nada que ver, pero no caso de Guada, porque Guada sí que leva moito tempo escribindo, de feito este texto que ti escollías de las cosas que nos pasan, falaba de Instagram, ti en Instagram reflexionabas moito a través da palabra, non sei se eso foi un fío que te levou finalmente a escribir novela. Eu levo escribindo, para min, toda a vida, o de compartilo, as cousas de Instagram son máis pequenas, pero os meus textos sí que tiña como moito pudor de compartilos, de ensinarlos a calqueira. Penso que a primeira persoa que me dixo tens que compartir isto foi Domingo Villar, fai 6 anos xa. E penso que dicía Domingo, eu estaba como, esta novela, Las cosas que nos pasan, nace porque chega unha proposta editorial directamente de se quero publicar, entón, eu coñecendo como funcionan estas cousas, o tren pasa unha vez e ten que ser agora e isto ten que ser un sí, entón imos lanzarnos cunha novela, que era unha cousa que non tocara ata ese momento, pero o de escribir, pois, dende sempre, o de compartilo con todo o pudor do mundo, agora, e por iso esta disociación de todo este vértigo deste momento. Claro, e o feedback que recibides, porque hai como diferentes etapas. Primeiro, apropiarse da palabra e da historia e creer que sí, que eu podo escribir iso. Despois ir adquirindo conciencia de que son escritora, pero despois está este momento de compartilo. Quen leva menos tempo coa súa historia nas mans doutros é Guada, 2 meses escasos. No caso de Jarroa, un ano aproximadamente, non, Andrea, sí? E no caso de Contos Gringos, uns 7 meses, máis aproximadamente. Como é ese tempo, esa distancia? Unha xa solta esa palabra, xa está noutra, é imposible desprenderse soamente nestas cuestións de meses desta historia? Como é soltar a palabra escrita? No caso do meu libro de Contos Gringos é unha cousa moi curiosa porque é un libro que nace dunha experiencia de 2 anos vivindo en Estados Unidos, co cal as historias non son a miña vida en Estados Unidos, son ficción total, pero están moi vencelladas o que eu vivín ali, o que eu vía, como eran os meus veciños, como era o entorno. Entón, para min están moi ligados na memoria con esa etapa. Entón, pese a que é un libro recente, porque leva, moi pouquiños meses fora, 7 meses, non levará nin a conta. Para min hai unha distancia da memoria persoal, do momento no que eu escribín estas historias. Entón, claro, eu estou noutra película vital porque estou vivindo aquí, do outro lado do océano, pero ao mesmo tempo é un libro do que sigo falando, do que sigo facendo algunha entrevista, algunha presentación, co cal é unha cousa rara. Xa. Porque está como moi presente, pero ao mesmo tempo quedame un pouco longe. Claro, para ti xa é unha etapa vivida, literalmente, a miles de kilómetros aquí, en Iowa. E no teu caso, a túa relación con Jarroa, que ademais te permite estar falando dun lugar tan maravilloso e pequeno da nosa provincia como a Illa de Arousa, por todo o estado que estiveches facendo presentacións. De feito, fai pouco estive en Tenerife. Claro, falando dunha illa... Noutra illa? Noutra illa, non? Da importancia do territorio, da importancia da lingua, da importancia da paisaxe, de como nos transforma, non? Eu non creo que as historias morran. E gustame como que a vida xa sei que o mundo editorial, estou descubrindo agora, vai con outras demandas, están as novidades, todo un puxa todo, pero quero creer que isto queda como... Dicía a miña avoa que o máis rico era o que quedaba ao fondo do vaso, non? Pois algo así, non? Como que deixe poso. E, de feito, os xoves, que estamos a martes, non? A martes? Que sabe moita ilusión, vou recibir un grupo dunha biblioteca de Bertamiráns para facerlle o Tour Jarroa que me pediron. Ah, pola illa. Como camiñar pola villeira, as casas antiguas, o rincón de Saldaña e falar, que a excusa da escrita para falar de outras cousas, outra forma de estar no mundo, de vivir. Cantas persoas das que estades aquí coñecedes a Illa de Arousa por ter estado físicamente? Bueno, bastantes. Ti tamén queres facer o Tour Jarroa. Andrea, que titula ademais o seu primeiro libro cunha palabra que o dicionario non recolle. Iso é ser unha muller de palabras, con todo. Que é Jarroa? Porque terás que explicalo, seguramente, moito, non? Ya falamos con J. Sí, ese texto que escollías é perfecto para entender o tema da linguaxe. Ainda que eu teño, como a moitas da nosa xeración, todo este tema da lingua partida, non? Na miña casa falase gallego, pero para que non se rían de nós, porque pasaba iso, falábanos en castelán, entonces tiña unha mestura que tamén sale no libro, non? E gustábame recoller, hai palabras no libro que non existen, eso no dicionario. Jarroa usan os mariñeiros para falar dunha brisa fresca que ven no brán. Suele vir cando está rematando o brán.
Entón, como o libro ten moito da morte como o comezo de outra vida, pois, e os elementos naturais están bastante presentes, pois tiña que ser Jarroa. Aquí na Guarda sodes Vilamariñeira, Jarroa dice ou non? É moi da illa. Fai un vento que... Aquí fai vento, aquí Jarroa non, aquí vento. E estes 2 meses, Guada, de compartir estas palabras cos demais, como foron? Porque disto sabes moito, porque ti dedicaste moito tamén á promoción dos libros dos demais. Entón, ás veces, a xente lemos libros e vos contamos historias que vos non escribistes, que son as nosas interpretacións. Pero eu son normalmente esa xente, entón, sí que durante o proceso de escritura había moitos escritores e escritoras que me comentaban: queres que lea, pásame algo, eu, os 10 primeiros, las cosas que nos pasan é unha novela coral e son 5 voces. Entón, os primeiros 10 capítulos sí que os compartín para que a xente me dese un feedback de se era fácil entrar, de se diferenciaban ben as voces, de como o vían. E unha vez tiven como esa resposta, eu seguín e non entregueille nada nin ao meu editor ata que estaba rematada. Foi como, aquí vai inteira e agora se hai que voltar ao comezo, pois xa comezamos de novo. Entón, o primeiro medo era esa resposta do editor, e cando chegou xa foi como, bueno. Cando a novela foi a imprenta, antes de ter o libro como tal nas mans, dinlla, imprimina, e dilla a miña nai e a miña avoa. Tiven ese feedback que era como o que eu necesitaba para chegar ao día de publicación tranquila. E a partir de aí xa, pois, amigas coñecidas e moitísima xente, pois, o de recibir por redes capturas de partes do texto, impresiona moitísimo. O comentario de teño que regalarlle este libro ás miñas amigas, é como o máis bonito que me levo de todo isto, porque vai moito, versa moito sobre a amizade. Entón, ese teño que regalarlle isto ás miñas amigas pareceme o máis especial que ven co feedback, sí. Desde logo que fala de moitas cousas, las cousas que nos pasan, pero das redes de mulleres, desa amizade, está moi no centro da historia, que tamén está no centro da túa historia, da túa illa, as redes de mulleres. Sería a Illa de Arousa ese lugar que ti coñeces se non tivese tanta forza, esas mulleres, ese saber que foron legando, non, ás novas xeracións e esa rede tecida entre elas? Se non existira iso, sería unha illa totalmente diferente. Totalmente. Que, de feito, poño no libro que as mulleres fan de pegamento dun pobo. Ti cando escoitas Illa de Arousa, non? A Arousa sempre están, bueno, o foco das noticias, o foco do pensamento da xente cara a un tema, sobre todo masculino, non? Dá un pouco de mágoa que se quedaran atrás estas historias que son consideradas como pequenas, como un pouco importantes, e para min son as máis, o sea, que eu crecín, por sorte, para min é unha sorte, nesas familias, o sea, nunha familia humilde, entón aprendín a ver no cotiá o extraordinario, que parece que queda moi fermoso, pero que para min é real, e que é o que me agarra a vida cando o de fora tambalea un pouco. Entón, estas mulleres, que son mulleres que están seguramente aquí, de feito, pasa, no, que co libro, xente, a mellor unha muller de 70 anos que me falou en Móstoles dicindo, lembroume a miña nai, non sei que, digo, que ten que ver unha muller de Móstoles cunha muller de Illa de Arousa? Sequeira, nada, pero hai máis puntos en común entre todas nós dos que pensamos, e sobre todo nas historias mal chamadas pequenas, que son das que están feitas a vida, de historias pequenas. Sí, mira, o contrario que elas os seus espazos son os espazos coñecidos, non os natais. A Illa de Arousa, Vigo, é o espazo no que ambienta as cosas que nos pasan Guada. No teu caso, claro, son os Estados Unidos e Iowa, ti estabas ali cursando un máster moi prestixioso de escritura creativa na Universidade de Iowa. Ti escribes desde a posición, entendo, perdoa, se non te dime que non, de estranxeira. Totalmente. Sí, ese é o punto desde o que ti escribes. Sí, todos os relatos, xogo moito cos narradores, porque non todos son das mesmas características que teño eu, pero sí que é todo o rato é a posición de ser o outro, non? Frente ao que é descoñecido e o que é común dese lugar. Doume moito xogo ter esa posición como narradora, non? Porque a mirada estranxeira realmente é bastante divertida, permítese poñer o foco en cousas que non son as que ti ves cando eres dun lugar e todo é común, é o que coñeces e entón é a normalidade. Tamén me dá pé a meter a miña cuña do que a mí me gusta escribir, que son levar todo o sobrenatural, o inquietante, non? A cousas que non se controlan, e esa mirada estranxeira permitiumo con máis facilidade. Ese proceso da escrita tan lonxe da casa,
Como é? Unha está ali porque está para escribir e entendo que todo iso que ti contas aporta moito, non, para a creación, ademais ti apostas por un xénero moi concreto como é o conto, pero é inevitable tamén estar mirando cara aquí, cara ás preocupacións, porque ti, dilo ao final, todo é ficción ata que se demostre o contrario, pero ata que punto unha non está coas súas preocupacións, cos súas nostalxias tan lonxe da casa? Eu creo que unha está sempre no que escribe, incluso se escribe ciencia ficción, dunha historia noutro planeta donde solo hai auga, non sei. Sempre estás, porque ti estás atravesada por todo o que te compón, non? Quero decir, si o teu xénero, a familia na que naces, o lugar no que naces, non? Que estudiaches, como son os teus amigos, como é a tua familia, donde viviches, de que traballas, incluso as cousas que non nos gustan tamén nos atravesan, e incluso as que non decidimos tamén nos atravesan, non? Entón eu creo que da igual que escribas a túa biografía ou que escribas algo que sexa completamente ficcionado, sempre vai estar atravesado polo que ti eres, non? Entón eu, que ademais sempre me gababa así de eu sempre escribo ficción e nunca falo da miña vida porque a miña vida é aburridísima, bueno, no fondo se rascas un pouco a miña vida tamén está aí, o que pasa que igual hai que rascar un pouquiño máis, pero ao final está aí. E os veciños do libro eran os meus veciños e as rúas eran as rúas polas que eu paseaba e hai máis realidade da que me gusta admitir nese libro. Os veciños do primeiro conto son reais? Sí, son os meus veciños. Sempre me lío, porque ou eran Tom e Kate e eu os convertín en Tim e Karen ou ao revés, pero son os meus veciños reais. Ben, tedes que lelo. Digamos que nos rematou moi ben esa relación de veciños. Cos meus reais rematou un pouco mellor. Alégrame bastante sabelo. Por exemplo, se cremos iso, non? Que eu penso que esa é a realidade, a forma máis honesta de dicilo, que dá igual que escribas ciencia ficción, a voz dunha, as preocupacións dunha, os intereses sempre están, ou o vivido por unha sempre está. Por exemplo, Guada, quen fala nesta frase en concreto? Sofía, un dos teus personaxes, ou ti? Odio la Navidad desde que Vigo es la capital de la parafernalia. Fala Sofía, porque eu xa odiaba dende antes de que Vigo fose capital da parafernalia. Penso que estou moi de acordo co que estaba a dicir Lara, que ademais falemos do que falemos, escribamos do que escribamos, o facemos coa nosa mirada. Iso vai atravesado por todo o que somos. Ao final, na miña historia, moitas veces pregúntame como cal delas es ti ou en cal estás máis presente. Son 5 amigas na treintena na cidade de Vigo, peleando coas dúbidas da vida, de se ser nais, se non, se que lles pasa. Son unha muller treintañeira en Vigo, quero dicir, pois, pero non teñen nada que ver conmigo á vez. Non son as mesmas situacións, non son ningunha das miñas amigas, nin eu non recoñecémonos en ningunha persona en concreto, e á vez estamos en todas. E iso é... É que nos gusta moito os lectores pensar, sabes, que do que conta aquí será Lara, será Andrea... É difícil admitir que incluso os personaxes que nos caen mal, porque eu teño personas que me caen mal, teñen cousas miñas, claro. Teñen cousas propias. Falábamos antes do proceso de escrita ou de como unha voz nova realmente consigue publicar, que non é tamén un proceso fácil, ela explicaba como lle chegou a proposta editorial, no caso de Lara falando de contos gringos en concreto, pois nese máster de escritura creativa, despois nunha residencia aquí na illa de San Simón, previamente as cousas que tes publicadas, algunhas grazas a gañar algún premio, por exemplo, e no caso de Andrea, contanos como foi ese proceso, porque ademais foi cunha editora a distancia e cunha muller que creo que podo contalo que non tiña nin Gmail, esa muller es ti, nin correo electrónico, non? Non tiña que averiguar como era que era o Drive, para subir cousas. Claro, non manexabas un Drive, un Dropbox, non. Como foi ese proceso de escrita? Pois a miña editora Sabina Orraca, que é unha escritora que admiro moitísimo, foi gracias a que, de feito, como que se despertou esta cousa de querer comezar a ler. Eu li un prólogo dun libro que editara ela de Panza de burro, da autora Andrea Abreu, e dixen, ostras, esta forma de escrita. Empecín a ler, empecín a seguir as dúas. Empecé a enterarme de moitas cousas. Por exemplo, un curso que daba ela en Fuente Taja de 5 días, online con moita xente. Apunteime ao curso e ao rematar mandoume un email dicindo que lle interesaba moito, pois, como contaba, que quería que tiña unha voz propia, que non o dicía por dicir, e que se en algún momento tiña unha historia máis grande, que lle escribira. Aí quedou. E un ano máis tarde, dixen, bueno, voulle mandar 23 carillas que teño aquí, e nese mesmo día xa me mandou un email de, quero, o sea, dame o teu teléfono, foi todo como moi increíble. Pero mandáchelo por mail, non por fax. Non, por mail. A ver, son da illa, pero... Non digo por ser da illa, digo porque me dá moita envexa unha especie de militancia que penso que ti tes tamén por como ter moi acotado o tempo que dedicas a
pois a estar co móvil ou a... Sí, ahora gustaríame, como son autónoma, por Xa. sorte, desgracia, creo que un pouco máis desgracia, tócame estar, sobre todo estando na illa, que estou un pouco afastada. É un privilexio, pero tamén tens que estar... Non teño un local a pé de calle, estou na casa dos meus avós, o meu taller é un proxecto distinto, entón teño que estar co móvil, pero sí, foi por email. Non o decía por ser da illa, nin moito menos. No, xa Dicía sei, digo polo tema de por coñecer un aillamento, pouco de como estar, ti te sí, moves. sí, sí. Hai un concepto que me interesa que nos expliques, Guada, que non sei se é xeracional, se é de idade ou realmente nos pode atravesar un pouco a todos, porque pasalle, por exemplo, a Julia, que é a primeira das túas protagonistas a que coñecemos. Ese concepto, a ver se entendedes, de estar de no con la vida. Cando un está de no con la vida. O síndrome premenstrual, parecese. Parece ese, vale. Ás veces, non, cando a Julia nesta situación, nesto concreto, como é o primeiro capítulo, non pasa nada, pero Julia ven de deixar unha relación de 10 anos porque ela ten moi claro que quere ser nai e que quere ser nai canto antes e a súa parella non sabe aínda se quere ser pai, se agora, se máis tarde, non sabe, que agora mesmo pois non pode ser, pero que xa verá. Entón, ela decide, mirando por ela, decide deixar a relación, pero iso implica que despois de 10 anos ten que voltar a casa dos seus pais, non sabe como reconstruir esa vida que ela tiña xa perfectamente planificada e pasan uns meses bastante complicados, ainda por riba en verán e tal, e pasan uns meses pois difíciles. Entón, as Ainda por súas riba en amigas... verán, o verán condiciona Sí, estar de no. sí. Tamén. Non, Se estás de no, condicionas o verán máis ben. claro, é como todo o mundo está de sí, todo o mundo está moi Claro. ben en verán, e estar mal, pois como que apaga máis en comparativa. Entón, as súas amigas ven e comprenden a situación pola que pasa a ela e tratan de coidar ata o modo no que falan con ela, o modo no que lle din as cousas, esa rede, esa maneira de soster e de coidar, pois vai ata na maneira de dirixirse a Julia, porque saben que o momento que atravesa non é sinxelo. Entón, pois Julia está de no, todo lle parece mal, nada lle vale, todo o entende ao revés, pois pasa un mal momento. Tedes outros textos escollidos que me gustaría que lerades porque nos dan pé tamén a conversar. Por exemplo, no caso de Lara, o texto é do relato Neve, que outros relatos que forman parte de contos gringos. Pregunto antes de que leas se a ti che provoca fascinación tamén o frío. Sí. Sí, De aí feito, estás ti. este conto escribino porque a min algo que me pasou cando me fun a Iowa, en Iowa só hai dous momentos do ano, cando fai moitísimo calor ou cando fai moitísimo frío, non hai nada máis, non? Que é un sitio perfecto para escribir, porque como tes tanto calor ou tanta frío, non se queda outra. E eu iba con moito medo do frío, porque son unha persoa bastante frioleira e claro, vivindo nas Rías Baixas, pois unha non está aclimatada a, non sei, Iowa. como se foras de Pedrafita, non? E iba con moitísimo medo e pasoume o contrario, certo que sufrín o frío, porque cando fai moito frío doeche partes da cara que tú non sabías que che podían doer, pero digo a cara porque é o único que vai ao aire, non? Pero é certo que a min a neve producime unha fascinación que eu non me esperaba, non? E de repente eu tiña a mesa na cociña diante dunha fiestra e de repente vía que levaba 2 horas mirando caer a neve, unha ardilla moi fraca de repente saindo moi desorientada e a neve, nada máis, non? O sea, é algo fermosísimo, que para mí non é comparable a nada, o océano se cadra, nada máis, non? Entón, eu quería escribir sobre iso e fixen un conto que é o conto máis distinto do libro, por iso o deixei para o final, porque decía, bueno, se a xente non lle gusta, o libro xa está lido, non se poden botar atrás. Maravilloso, para mí un dos mellores. Sí, hai diversidade de opinión sobre este conto, pero a min gustame moito porque reflicte iso que eu sentía, que era unha fascinación absoluta. Veña, escoitamos, non? É do medio do conto este fragmento. Todo cambiou desde o teu primeiro inverno alá. A principios de outubro chegaron as xeadas. En novembro xa estaba todo cuberto de neve. A neve comezou a cobrar vida aos teus ollos. Empezaches a entender o ciclo da auga e do frío. Comezaches a intuir que a neve tiña unha linguaxe que precisabas descifrar. O teu redor todo se modificaba coa chegada do frío. Desaparecían os insectos, os mamíferos, as aves mudaban de costumes, migraban cara ao sur. Os ríos e lagos conxelábanse, mantiñan a vida latente nos seus fondos, onde as augas seguían correndo líquidas mentre a superficie xélida osillaba do resto do mundo. Os teus sentidos aguzáronse, entón. Se ao principio crías que vivía rodeada de silencio, axiña comezaches a sentir o rumor do vento, moito antes da chegada onde a ti. O xeo renxían as árbores, as pedras e as casas, como a corpos que estralan ou cambiaran de posición. Os animais do inverno eran silenciosos, pero aprendiches a detectar a súa presenza. Ventabas a chegada das nevaradas, que se precipitaban desde o ceo e cubrían todo o paseniño, pousándose sobre o mundo con todo o coidado. Coñecías o lugar do que procedía a escaravana, coñecías os seus camiños.
Cada folerpa parecía pedir permiso antes de caer sobre o chan, sobre os tellados, sobre o teu corpo, ás veces abrigado, ás veces espido, agardando polo acto delicado da neve. Aprendiches a pisar a neve sen lixala. Aprendiches a conservar a neve pura cando xa de redor comezaba a derreterse. Era neve o que bebías, era no xeo onde conservabas os alimentos. Cada serán saías camiñar sobre ela descalza para que fose o seu tacto nos pés o último que o teu corpo sentía antes de dormir. Polas mañás, a vista do branco era o primeiro que miraban os teus ollos ao espertar. Un aplauso para esa fascinación de Isabel. Gracias. E agora non hai morriña, ainda esa morriña da neve, que aquí non volverías ver. Eu pensei que non iba a botar nada de menos a auga e este inverno pedíalle a algunha amiga que siga ali que me mandara fotos. Sí que teño morriña, sí. Siga a fascinación, entón, polo frío e pola neve. O texto final que escolleu Andrea, eu diría que é un texto moi honesto, non? Porque hai varias frases en jarroa no inicio que a mí non se me olvidan desde que alín as palabras que ti escolles, tanto para falar da necesidade no seu momento que ti tiveches, que a voz narradora tivo de marchar daquela illa, como despois as palabras escollidas para explicar a necesidade de volver, non? Por iso me parece tan honesto. Esas frases do inicio dicías: tuve miedo de que se me olvidara lo que me hacía feliz de tanto enraizamiento que había en el pueblo, non? Eso que eu creo que sentimos todos e todas, especialmente se somos de algunha vila pequena, pero mesmo pode pasar sendo dunha cidade, non? Ese aire ás veces tan viciado que unha ten no lugar no que naceu, e despois decías: me siento pegada a esta isla como un chicle a la tripa de unha mesa, non? Que é unha imaxe tan gráfica. Pois por iso me parece honesto o texto que escolles e a evolución do libro, porque que difícil é decidir volver, non? Cando unha sinte todo iso e marcha, a pesar de que, por exemplo, a nai non quere por nada do mundo que deixe ese lugar. Así que, si queres, nos lees eso e despois comentamos. Cuando me marché a la ciudad, las casas de allí no eran casas como en la isla. Puertas sin la llave echada, cancillas a la altura de la cadera que todo el mundo podía saltar, atravesar con el cuerpo, meter el brazo hasta el codo para descorrer el pestillo. La calle no era mi camino de tierra y piedrecitas, las aceras baldeadas con burbujas de lejía que saltábamos para no desteñir la ropa. En la ciudad no había posibilidad de mancharse, porque no había tiempo ni espacio para los cuerpos. Todo exigía un movimiento falso, continuo. El continente no era el lugar al que llegar, no había un horizonte porque estaba tapado. Y entonces mi madre, un órgano invisible mandando impulsos eléctricos, mi madre en la punta de la lengua, pedirle permiso en silencio antes de hacer cualquier cosa, como cuando le pedía perdón a Dios, soltar mi cuerpo en el sofá como quien se quita la chaqueta al llegar a casa y embriagarme, estar en la calle después de que se hiciera de noche, beber del mismo vaso, despegar el precinto de lo inmaculado y gastar las horas sin estudiar, sin encontrar trabajo, preguntarme para qué, esconder las preguntas, no buscar, huir de mi madre pero hacerme un ovillo al llegar a mi piso compartido en la ciudad, doblar las rodillas por donde estarían las suyas, intentar encajarlas en el hueco de sus corvas, encontrar frío, huir de mi madre pero imitar su peso, aprisionando el cojín, echando la pierna encima, pedir que me protegiese, llamarla para escuchar mi nombre, para que no se me borrase, mi nombre en boca de mi madre, como el dedo gordo escondido debajo del índice para espantar a las brujas, y darle siempre las buenas noches, sentir que eres algo sagrado para alguien, pasarme bien la toalla entre los dedos para quitarme la humedad como lo haría ella, volver al tiempo en el que todo era posible y en el que aún era una promesa, la posibilidad inagotable, lo que quieras ser, filliña, entender el artificio de la ciudad, las prisas, el espacio que ya no es de nadie, gente buscando casa, intentando hacerse una casa dentro. Un día sientes que el chorro de la ducha cae con demasiada fuerza y deseas que caiga floja, un chorrito de baba. Echas de menos el agua hervida del pozo cuando la traída no iba y tu abuela te regaba la cabeza con el cazo donde después servía la leche. No querer ser más que eso, la promesa al otro lado del puente, la posibilidad, volver. Un aplauso para Andrea. Claro, que ben escollidas as palabras para que sintamos o frío, non? O frío, un frío diferente da neve de Iowa, pero o frío de quen está lonxe a pesar de que esa foi a súa decisión. Pero desde que unha ten claro, sinte no corpo, que o que quere é volver, ata tomar a decisión custa, é difícil decidir volver e atopar o momento de volver. Claro que no meu caso, polo menos, eu cando marchei, nunca, o sea, a illa sempre, de algún xeito, viaxaba comigo. Entón era como a cousa que sempre estaba tirando de mí, non? Cando se che fai unha cicatriz no corpo, non te podes estirar todo, pois algo parecido.
E despois está a parte superdolorosa porque ti queres volver, pero tamén volves un pouco forzada, porque che venden un futuro, a promesa dun futuro que nos pasou a nosa xeración, non? O sea, os meus avós non tiñan nada, pero co seu traballo fixeron unha casa. Eu non podo optar a eso, por máis carreira e máster, ganas, todo o que lle bote, non? Entón é doloroso, porque é unha pérdida, é un duelo que tes que facer, porque non encontraches esa América que che prometeron. Entón ti marchas ao continente con esas expectativas de que aí está o futuro, de que todo mellor que onde ti vives, e descubres que non. Entón tens que voltar e volver a facerte un oco no lugar do que te quixeches marchar e do que hai moita xente que nunca quiso marchar. Entón hai unha cousa aí da que a veces non se fala, non? Os anos non pasan e xa está. Hai unha xeración que a nosa que quedou suspendida, que se preparou moito, que soñou moito, os seus pais tamén con eles, e quedou suspendida. Entón, creo que é importante dicilo tamén. Bueno, iso é as cosas que nos pasan, non? As historias que contas son outras, pero ese é o telón de fondo constantemente. Obsesiona moitísimo como isto, de feito, isto que acaba de ler Andrea, teño como super subliñado, lino moitísimas veces, porque é como, estamos aí todos un pouco, como xeración un pouco perdidos, sí. Por iso queríamos dedicar unha das conversas dentro de Mulleres de Palabras do Ateneo pola Igualdade ás novas voces literarias da provincia, porque as novas voces literarias reflexionan, non, sobre todo isto. E, de feito, o texto que escolle Guada, o último texto, fala das expectativas vitais da súa xeración. Sí. Cuando nosotros, mi generación, llegamos al mundo, todo funcionaba más o menos igual. Había algunos avances, por supuesto, ya eran muchas las madres que trabajaban y eso permitía ofrecer a los hijos más oportunidades. Eran tiempos de bonanza económica en los que la burbuja no hacía más que crecer. Tiempos en los que a su lista de hitos vitales añadieron la segunda residencia, una casa de verano, un apartamento en la playa. También confeccionaron una lista para nosotros. No distaba mucho de la que ellos habían tenido, pero dado que se había ampliado la oferta, crecieron también las exigencias. Nosotros también crecimos con las expectativas vitales de casarnos, de tener hijos, de formar una familia, de comprar una casa, de tener un par de coches, de poder irnos de vacaciones. En los 90, sin embargo, el discurso pasaba por alejarnos de las drogas. A la generación de nuestros padres el tema les pilló desinformados, pero pasados unos años les sobraba información para saber que desde luego no querían aquello para sus hijos. Entre los requisitos que tenía que cumplir mi generación también estaba el estudiar una carrera. Había dinero. Los padres y las madres siempre han querido que su prole consiga llegar más lejos de lo que ellos han podido, y en nuestro caso eso pasaba por ir a la universidad. Te aseguraban y te prometían que si ibas a la universidad nunca te iba a faltar trabajo, que si no querías estudiar siempre podrías trabajar en una obra o en algún puesto no cualificado por un sueldo digno que igualmente te iba a permitir vivir. Pero el capitalismo se abría paso y una carrera aseguraba un sueldo mejor, una casa mejor, un coche mejor, un estatus mejor. Así pues, estudiamos todos. Mientras estudiábamos la carrera, explotó la famosa burbuja y cuando terminamos nuestro periplo en la universidad, la hoja con retos vitales que contenía la lista con todas nuestras expectativas no era más que papel mojado. No había trabajo, ni sueldos dignos. Tocaba un sobreesfuerzo desde casa para un máster que prometía diferenciación, pero que acabó por igualarnos más aún a todos. Ahora no queda nada de las expectativas con las que crecimos, pero tampoco hemos construido otras. La lista de posibilidades es infinita y eso convierte la ambición en inabarcable. ¿Qué se supone que hacemos entonces? Yo quiero lo que me prometieron. O no, ya ni siquiera sé si eso es lo que quiero. Lo que sí deseo es vivir tranquila. Lo que sí querría es no envidiar la felicidad de mi abuela, pese a ser consciente de su vida desgraciada. Un aplauso, por favor, para Guada. Claro, a boa de Guada, que ao rematar de ler a novela creo que dixo algo así como cuánto lo siento. O sea, a boa que sae nestas páxinas non ten nada que ver coa miña, porque a boa destas páxinas pois falase dunha persoa que nunca puido sair pois da súa casa, da súa provincia, nunca viaxou, miña avoa naceu en México é emigrante, ten unha vida completamente diferente. Pero sí que foi pois das primeiras persoas en ler a novela, para min foi como unha chamada moi importante a miña avoa, porque díxome como que lle gustara moito, que iso pois non é obxectiva porque é a avoa, pero que lle servira para entender moitas cousas e que sentía moitísimo porque ela tivo unha vida peor, pero foi máis feliz do que somos nós. Eso foi como un wow. E deu pé como unha conversa coa miña avoa como non tivera antes, sobre as cousas que pasaron no medio, sobre como mudou o mundo, sobre todas estas cousas coas que nós crecimos, dende o matrimonio ata a familia, pasando pola casa, máis aló do salido da burbuxa que se lía neste parágrafo, pasou pola chegada de internet ás nosas vidas, pasou por unha apertura ao mundo, foron moitísimos cambios en moi pouco tempo, crecimos
mirando cara a un mundo, cara a construir a nosa vida nun mundo que xa non existía cando chegamos á idade adulta. E adaptarnos a todo iso é o que penso que nos ten un pouco así. Sí, eu diría que é unha novela que fala sobre o difícil que é decidir a vida que unha quere pensando só nela mesma, non? Porque estamos condicionadas por tantas expectativas que había, tantas vidas prometidas coas que medramos, non? E contaminadas por tantas cousas que nos rodean, que o difícil que é tomar decisións en todos os sentidos, laborais, de vivenda, de parella, pensando só nunha mesma. E que sempre queremos máis tamén, ou mellor, sempre queremos mellorar, e sempre que a ambición está ben, pero que a veces é inabarcable, porque moito máis alá de pensar nunha mesma en relación ao que temos ao redor, está toda esa comparativa a través das redes sociais que temos na man, e que sempre vemos xente que creemos igual e que ten outras cousas, as que decide mostrar, claro, pero estamos permanentemente comparándonos, estamos permanentemente confiando en que podemos chegar a un montón de cousas que consumimos polo camiño toda a enerxía en algo que realmente queremos ou ambicionamos ou queremos mostralo. Entón, non sei, estamos aí un pouco, sí. O comentario da tua avoa, cuánto lo siento, sí. É moi apropiado. A min o que me gustaría que estas foran lecturas que estiveran en mans de persoas de calquera idade, porque o que me parece interesante, usando as palabras, conversando, escoitando vos a vos, lendo o que vos escribides, é que iso sexa lido por persoas que non comparten xeración, non? Justamente para entender isto que vos estades contando, e aquí vexo que hai persoas de diferentes xeracións, sería moi interesante que puidesedes ler os libros de las tres, e como que pretendemos tamén durante estes meses de Mulleres de Palabras e tecer redes coas palabras das convidadas, pero tamén coas palabras das mulleres que ledes as mulleres convidadas, imos pechar con 3 recomendacións literarias e que para vos sexan importantes polo que sexa e que sexan escritas por mulleres. Comezo, ti estás buscando, comezo por Guada, a ver. Anotamos, Cando eu era nena, crecín no cole en Vigo, no Colexio Alba, con 2 persoas amigas dende moi pequenas que acaban de publicar tamén. É verdade. É moito Que máis poderían aló de... estar aquí. Sí, porque poderían estar aquí representan tamén perfectamente, novas porque voces literarias da provincia. é moito máis aló deste vínculo persoal, familiar incluso con algunha delas, é que teñen 2 novelas increíbles e maravillosas. Unha delas é Cintia Menéndez, que xa publicara antes poesía, ela é poeta tamén, traballadora na librería Paz de Pontevedra, é unha muller cun talentazo espectacular, vende publicar Son como glaciares os barcos de aceiro sobre a loita nos anos 90, nos estaleiros vigueses. Fai unha narrativa moi lírica, ese libro é un artefacto que tedes que ler, que non cabe maneira de explicalo se non pasades por el, ese non pasa por vos, porque é un libro que atravesa. E tamén a outra compañeira e amiga, Estela Gómez, Eclipse de Mar nas redes, que tamén traballa no mundo literario, está moi vencellada aos libros dende sempre. Eu levo moitísimos anos esperando a ter nas mans a súa primeira novela publicada, leva traballando nela moitísimo tempo, e agora que a tiven nas mans e que a lin, enténdese cada minuto invertido nesas páxinas porque é ouro. Ela fala precisamente tamén unha novela xeracional deste momento no que saímos dese núcleo ou desa cidade ou deses amigos cos que crecimos, e no momento no que decides voltar tamén, como te ubicas nese espazo, o que se supón que pertences, pero ti xa non te sentes parte diso. Está narrado en diferentes espazos temporais, unhas nenas xogando a ser maiores, esa inocencia da infancia coa que se construen as vidas desas nenas, esas mulleres adultas, eses homes tamén que se reencontran e que buscan un pouco a súa ubicación. Unha maravilla tamén espectacular. Esas dúas, por descontado de cabeceira. Veño de ler tamén a Tamara Tenenbaum, con 1 millón de cuartos propios. Ten tamén El día que nuestras maldiciones se cumplieron, El fin del amor, que es máis como un ensayo. É unha escritora argentina de Buenos Aires, e tamén super recomendable todo o que faga Tamara, que é unha rapaza ademais xudía que crece no barrio de Once en Buenos Aires, e como afástase un pouco das súas crenzas, da súa religión, da súa familia ou dos convencionalismos cos que a formaron, pero despois tamén regresa, porque tamén ese vínculo é irrompible, e tamén parece moi interesantísimo todo o que fai. Pois as 3 anotadas, pero é verdade que Cintia Menéndez ou Estela Gómez poderían estar aquí tamén representando estas novas voces literarias da provincia. A ver, Andrea.
Cando era pequena, a miña nai dicíame non é o que dis, é como dis. E para mí, é o que resume a literatura. Interésame moitísimo que, o sea, as cousas xa están aí, non? O sol sae pola mañá, métese na noite, e o que lle fai a linguaxe ao texto, non? E a nós. Entón, por como está dito, por como xoga ca linguaxe, as palabras, por a extrañeza que crea no texto, a mí encántame todo o que escribe Aida González Rossi, que aparte é moi fermoso isto da escrita, porque faz amigas tamén, entón é compañeira de colección de Caio de Troia, e coñecina, descubrín ali, o seu poemario Pueblo Yo, encántame, e despois tamén Leche Condensada. Despois está unha muller que se chama Estefanía Caro, que creo que é de Pamplona, escribiu un libro que se chama Pómulo e lejanía. Se un libro poidera ser un baile, unha coreografía, sería ese, por exemplo, non? É moi interesante todo o que conta. Despois, unha muller que coñecín, dicimos coñecín, pero non a coñecín físicamente, pero coñecín, porque lendo tamén coñeces moito a persoa que escribe, e, se non me equivoco, Gabriela Escobar con Si las cosas fuesen como son. Vale. Que tamén me gustou moito como escribía e o que creaba no texto. Encántame este momento porque é como a trenza esta, sabes, de Jarroa, de mulleres trenzando a outras mulleres de palabras. E as túas recomendacións? Pois eu traio dúas poetas que son dúas das miñas poetas de cabeceira que levo lendo moitos anos relendo, que a veces reler é máis importante incluso que ler. Unha delas é Lupe Gómez, e de Lupe Gómez hai moitos libros que me gustan moitísimo, pero creo que Camuflaxe, que é un libro sobre a do, é como unha cousa de outro planeta. Despois, outra autora que tamén lin e relín moito é Anne Carson. De Anne Carson tamén podería recomendar calquera, pero que acaba de sair unha traducción ao galego de Autobiografía de Vermello que traduciu Jesús Castro Yáñez, entón pareceme como que se pode ler en galego, pois mellor que lelo en calquera outra lingua, salvo original sempre se pode. E por último, eu son lectora un pouco irregular, pero bastante lectora de cómic, e lin hai pouco, lin relativamente tarde, porque xa gañara o Premio Nacional a Bea Lema, e xa cheguei como tarde a ela, e achegueime como con moita inocencia porque non teña nin idea de que falaba o cómic, e pareceume unha cousa tamén de outro planeta, o Corpo de Cristo. Sí, de feito, a portada do libro de Bea Lema, bueno, ou a banda deseñada de Bea Lema, é a través da técnica do bordado. Isto sirve para contarvos. Que ben, que fiado. Que estas bolsas maravillosas que vos podedes levar é un agasallo da Deputación e do Ateneo pola Igualdade, están bordadas por a man, feitas a man todo, por unhas mulleres de Cuntis. E as mimosas que vedes aquí e que nos acompañan en cada conversa e en cada acto tamén teñen o seu simbolismo, porque o 8 de marzo en Italia as mulleres entre sí como símbolo da amizade agasallanse en mimosas. Así que todo ten un sentido nestas actividades que organiza a Deputación a través do Servicio de Igualdade maravilloso que tembra, que tamén pido un aplauso, moitas grazas, por confiar nas mulleres de palabras. E moitísimas grazas a volas tres por decir que sí, por recibir un convite no que vos dicíamos que erades mulleres de palabra, que representabades a unha nova xeración de voces da nosa provincia, por interiorizar que sí, por apropiarvos de esa voz e desa palabra escritora e por compartir con nos esta tarde a vosas palabras aquí na Guarda. Moitísimas grazas. Grazas a vos. Ahora tedes que ler a Lara, a Andrea e a Guada. Aí tedes a Librería Atlántica, grazas tamén a Juan, cos seus libros, por se os queredes levar asinados, que a unha escritora gustaría moito falar dos seus libros, pero asinalos tamén, non? Pois iso. Moitas grazas a todos por acompañarnos. Creo que está xa aquí o alcalde con nós, sí, que nos pode dar a despedida, porque realmente é o noso anfitrión. Así que, alcalde, se queren, non sei se llevan facilitar un micro. Non, non é necesario. Non, voz suficiente. Que tal? Encantada. Bien. Nada, moi brevemente, darvos as gracias tanto pois, a Guada, a Andrea, a Lara e, por suposto, tamén a Susana, que nos conduciu de maneira magistral este pequeno acto. Darlle as grazas, como non podía ser menos, a Deputación de Pontevedra, denominadamente tanto a Lucía, que é a jefa de departamento, como a diputada de Igualdade e a Sandra, e, por suposto, tamén dende o CIN da Guarda, que faen esa labor magistral e extraordinaria de acompañar a todo o que son, poñerlle tamén non só voz, senón tamén sentimento a situacións moi conflictuales que, por desgracia, temos que sufrir non só en toda a comarca do Baixo Miño, senón ao final tamén en toda Galicia, en toda España, en toda Europa.
Sí que me gustaría facer unha pequena reflexión moi sinxela, non? E ademais, agora, ao final, estabades falando, non, desa especie de frustración, non, da propia vosa xeración e demais. Eu teño 52 anos, perdón, 51, que non cumplo 52 en setiembre. Esa sensación é momentánea. Non vos preocupendes, mirad, de Jean Madame Bovary, que seguro que o coñecedes perfectamente, o concepto filosófico do bovarismo, non? A expectativa creada ou a ilusión despois sempre vese frustrada pola realidade. Vos sodes un exemplo concreto de como esa ilusión, non sei se frustrada ou non, encauzouse a unha nova expectativa, a unha nova de ser e de estar. Gracias ás vosas palabras, que, como os dicía, poñedesde ese sentimento, dades voz a unha xeración que, efectivamente, como mellor sodes fillas nosas ou irmáns máis pequenas, pero que, por desgraza, todos creo que en todas as xeracións sentimos sempre esta pequena teima ou esta pequena iva, non? De sair sempre, de tratar de dar o mellor de nos mesmos, pero que despois as cousas moitas veces impóñense a pesares, como dicía, de todas estas situacións e de todas as nosas expectativas e ilusións. De verdade, grazas dentro do Concello da Guarda, tedelo aquí aberto para o que necesitedes. Nominadamente, bueno, pois Guada, o seu pai viviu aquí durante unha temporada longa, coñecida, amiga. Quixera, pois, darvos a todas unha aperta moi forte, desexarvos o mellor de vos mesmas para que sigades tamén expresando este sentimento que tedes, todas estas ilusións, todas estas expectativas e que, sobre todo, que dicimos, a voz vólvese sempre humana e vólvese, quizáis, eterna gracias á escrita. Enhoraboa a todos. Gracias, alcalde. Gracias. Y gracias por encargar o anticiclón. Gracias por encargar o anticiclón para vir á Guarda con bo tempo. Sí, claro, sí, perfecto. nada. Iso agradecémolo enormemente e grazas tamén a compañera intérprete de signos que fixo que esta conversa fose máis accesible e universal. Un aplauso tamén para ela polo seu traballo. Grazas a todos. Si queredes asignar os vosos libros, pois aquí están as nosas mulleres de palabras. Moitas grazas por acompañarnos.